días, son Alba Calvo e hoxe vou a facer unhas pequenas recomendacións de novelas de terror en galego, un pouco que tiña aquí pola casa, evidentemente hai máis. Comezamos con dous clásicos, Dr. Jekyll e Mr. Hyde, de Robert Louis Stevenson, e Frankenstein, de Mary Shelley, a nai do terror. Monstros, os límites da ética, os clásicos non fallan normalmente. Temos por aquí tamén, non tan clásico, pero moi coñecido tamén, O perfume de Patrick Süskind, un rapaz que nace cunha anomalía, non desprende ningún cheiro, pero ten o olfacto super desenvolvido. Cando medra, convértese no axudante dun perfumista e, tras ulir o cheiro dunha moza virxe, obsesiónase con crear o perfume perfecto. Temos por aquí tamén a triloxía de Apocalipse Z, esta versión en castelán, pero evidentemente hai unha versión en galego, de Manel Loureiro, Zombies na Galiza, non vos digo máis. E por aquí temos, tamén máis cousiñas, A maldición de Hill House de Shirley Jackson, vale, de Boadicea Editora. Pois nada, o típico cliché de unha mansión, 4 persoas que a van visitar e comezan a pasar, pois, fenómenos extraños. Temos por aquí, como non, un clásico entre os clásicos, polo menos o autor Stephen King, Salem's Lot. Acaba de sair, nada, ten uns días, sacouno tamén Boadicea Editora, están facendo un traballo fenomenal sacando un montón de obras clásicas de terror e fantasía, están tamén sacando toda a obra de Terry Pratchett, Stephen King, en fin, recomendo vos que lle botedes un ollo porque están facendo moi bo traballo. Entón, por aquí Stephen King, e pro final deixo, como non, a unha das miñas obras favoritas de terror de sempre, Drácula, de Bram Stoker, unha edición maravillosa que sacou, pois tamén hai uns meses, Aire Editorial, que está tamén facendo unha labor maravillosa, e invito vos a que vayades á páxina web. Eu, de verdade que me fascina, están sacando pues, clásicos, lecturas contemporáneas, están traendo ao galego obras moi interesantes, cunhas edicións impresionantes. Fixaderos aquí, incluso teño o exemplar dedicado polo ilustrador Miguel Robledo, con Mina Harker, maravilloso. Están facendo moi ben. Entón, bueno, estas son as miñas recomendacións e vémonos no próximo vídeo.